Os veciños de Sanxenxo maiores de 65 anos a estudo. A Universidade de Vigo analizará o seu perfil físico e sociocognitivo. Que o obxectivo principal é coñecer o perfil físico sociosanitario das persoas maiores de 65 anos porque é a base fundamental de poder desenvolver políticas personalizadas. Evidentemente, os programas de maiores están moi ben, pero a heteroxeneidade das persoas maiores cada vez é máis diferente e hai que coñecela para poder actuar. A iniciativa é pioneira en Galicia, impulsada polo Concello de Sanxenxo coa colaboración da Xunta de Galicia. O obxectivo é analizar o seu estado físico, cognitivo e social para orientar as políticas de envellecemento activo que se poñan en marcha. Dicirvos que en Sanxenxo estamos facendo cousas, estou encantado nesta última etapa de goberno local de que Paz leve a Concellería de Maiores porque se están facendo moitísima actividade. Hai que axudar en outras cousas. Eu non lle quero chamar voluntariado ni cousas desas, quero chamar que podemos entre todos a ver se somos capaces desa sociedade, ese 26% da sociedade, podemos convivir un pouco mellor entre todos, axudarnos un pouco máis, participar en algo. É darlle esa liberdade a todas as persoas de elegir que queren facer unha vez que chegan aos 65 anos. E precisamente é o que vai a facer pois este estudio. Un estudio que nos vai a decir moi ben como son os veciños de Sanxenxo cando cumplen os 65 anos, que necesitan os veciños de Sanxenxo e que queren facer. O estudo contempla distintas fases de traballo, dende a análise demográfica e territorial das 7 parroquias ata a elaboración dun protocolo de avaliación específico adaptado á poboación maior. Posteriormente realizarase unha recollida de datos en todo o municipio e desenvolverase unha aplicación web que permitirá a cada participante consultar os seus resultados e comparalos con persoas de características similares. E temos que empezar a traballar coas persoas antes da chegada da dependencia, para que estén activos o máximo tempo posible e retrasar a aparición da dependencia. Porque os estudios tamén din que por cada euro invertido en envellecemento activo, é dicir, que as persoas continúen activas unha vez que se xubilan, se aforran ata 2 euros en gasto sanitario e en gasto social. É dicir, dilatar o máximo posible as necesidades de dependencia dunha persona. Dende o Concello destacan que o 26% da poboación de Sanxenxo é maior de 65 anos, un total de 4.758 persoas que estarán incluídas neste estudo.